Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información hoxe, mércores 27 do mes de maio, estamos na radio e na televisión municipal de Cerceda. Hoxe si falaremos de un pleno ordinario, porque este xoves que ven, é dicir, mañán, haberá un pleno ordinario, saberemos os puntos no orden do día. E tamén pasado mañán, venres, hai un contacontos na Silva, saberemos en que consiste, como é, e teñen que anotarse por limitación de plazas. Falaremos dos campamentos de verán, os que xa se poden anotar. Esta fin de semana que ven, xa dende venres, sábado e domingo, hai o torneo de fútbol base Concello de Cerceda. A Comisión de Festas da Parroquia de Cerceda xa presentou o cartel das festas do San Antonio en Cerceda. Falaremos das fogueiras do San Xoán, porque a partir da semana que ven xa poderán solicitar, ou mellor dito, comunicar as fogueiras do San Xoán. Falaremos do programa Vos Días Cole, falaremos das festas en Queixas, que xa está a comisión pasando polas casas e abrirá o bochinche as próximos fins de semana. Falaremos do verán saudable, desa actividade que vai a comenzar xa en breve, e de doazón de sangue, porque o próximo día 1, se pode doar sangue en Cerceda. Tamén da maquinaria da ITV de Maquinaria Agrícola, que estará no mes de xullo en Cerceda, en concreto será na Silva, da apertura do parque acuático, da renovación de plazas nos cursiños de natación e do programa de benestar en balnearios, que tamén abriu hoxe o plazo. En canto tempo, as previsións para a xornada de mañán é similar á de hoxe. Estamos con tempo pois treboento, pero con sensación de bochorno, con temperaturas moi altas para esta época do ano. Mañán xoves corresponde a pleno ordinario. Mañán xoves ás 9 da noite no Salón de Plenos da Casa do Concello terá lugar unha sesión plenaria de carácter ordinario e que poderán seguir si queren en directo pola radio e pola televisión de Cerceda, e se non tamén poden seguilo por internet na nosa canle de YouTube en directo TV Cerceda. Os puntos no orden do día será, como primeiro punto, a aprobación da proposta ditaminada da declaración de especial interese municipal da obra de Sogama para a construción dunha planta de recuperación de residuos textís. En este caso, se trata de que o Concello de Cerceda bonifique o imposto de construcións e instalacións desta obra da futura planta textil de Sogama en Cerceda. Como segundo punto será a aprobación da proposta dictaminada da modificación inicial da ordenanza fiscal número 20 reguladora da taxa polo uso de piscinas, instalacións deportivas e outros servicios análogos. En este caso se pretende poñer unha taxa para a piscina municipal da Silva para aqueles que non estén empadroados no Concello. E o terceiro punto será a aprobación da proposta ditaminada de aprobación inicial de fiscalización e control, da acción de conta de decretos da alcaldía, e haberá mocións, rogos e preguntas como corresponde a pleno ordinario. Calquera caso, lembren, será hoxe, ou mellor dito, será mañán xoves, pleno ordinario, a partir das 9 da noite, no Salón de Plenos da Casa do Concello, e se queren poden seguilo na Radio Televisión Municipal de Cerceda en directo. Mais temas este venres que ven pasado mañán, hai un contacontos na Silva, hai un obradoiro, mellor dito, porque este venres, día 29, ás 5 da tarde, na Biblioteca Municipal da Silva hai un obradoiro para nenos de 5 anos en adiante, recomendable de 5 anos a 14 anos. Chámase Descubrindo o mundo da microbioloxía de Fani Medio Ambiente. En este caso, o que se vai a tratar nese obradoiro é saber o que hai nun charco, por que as plantas son verdes, que é unha célula e por que temos todos os seres vivos células. Todas esas preguntas e moitas máis se van a poder contestar con 4 cousas: un microscopio, un pouco de agua, un anaco de cristal e moita curiosidade. É un obradoiro dirixido a todos os peques de 5 anos en adiante para as que queran saber que é o que lle rodea, incluso aquilo que non poden ver, pero que a súa grandemente
pois, sobre todo que será unha mente científica, lles di que está aí, está adaptado para que poidan entender dunha forma sinxela e divertida e que poidan dar os seus primeiros pasos no interesante mundo da microbioloxía. As plazas son limitadas, teñen que chamar previamente ao 981 68 50 01, que é o teléfono do Concello, para pedir, para anotarse, para ir a ver este obradoiro de microbioloxía que haberá como contacontos na Biblioteca Municipal da Silva este venres que ven, día 29, ás 5 da tarde, descubrindo o mundo da microbioloxía con Fani Medio Ambiente. Isto, lembren, ten plazas limitadas, así que teñen que anotarse previamente no 981 68 50 01, que é o teléfono das oficinas xerais do Concello, ou poden achegarse presencialmente tamén a Casa do Concello polas mañáns. Máis temas, o Concello de Cerceda organiza 2 campamentos de verán, un na Silva e outro en Cerceda, para nenos escolarizados ata os 14 anos. O prazo vai a estar aberto ata o próximo, en este caso o plazo vai a estar aberto ata o próximo 16 do vindeiro mes de xuño. Ata o 16 de xuño está aberto o prazo. Se ofertan varias quendas, dende o 26 de xuño ata o 2 de setembro, 5 quendas. O horario será de 9 da mañán a 2, de luns a venres, aínda que existe a posibilidade de un horario ampliado de 8 da mañán a 3 da tarde se hai suficiente xente anotado. O precio por quenda é de 50 euros e de 70 dependendo se collen horario ampliado. Os irmáns na mesma quenda pagarían 30 euros. Van a realizar actividades como xogos ao aire libre, manualidades, visitas ao parque acuático, cociña e terán merenda a media mañá. En Cerceda vai a ser no Centro Cívico e na Polideportiva de Cerceda, mentras que na Silva será no local social e no propio colexio. O prazo para inscribirse, como dixemos antes, remata o 16 de xuño. Teñen que facelo no rexistro do Concello de xeito presencial ou, se queren, pola sede electrónica na páxina web www.cerceda.org. Máis temas, esta fin de semana se celebra de novo o torneo de fútbol base Concello de Cerceda, que vai pola súa 18ª edición. O Concello de Cerceda celebra esta fin de semana en 3 días, como novedade o venres. Venres 29, sábado 30 e domingo 31, 18ª edición do torneo de fútbol base nas categorías biberón, prebenxamín, benxamín, alevín, infantil e cadete. Para organizar todo, faino o Concello de Cerceda en colaboración co Clube Atlético Cercedense, a Real Federación Galega de Fútbol e a Asociación Coruñesa de Epilepsia, que tamén quere poñer o seu granito de area. O campeonato se vai a disputar nos campos de fútbol do Roxo e reunirán en total a máis de 1000 xogadores os 3 días. Participan 56 equipos pertencentes a 16 entidades e unha dúcia de municipios distintos. O torneo amplía este ano a súa duración a 3 días e incorpora como novedade a categoría biberón. O alcalde Juan Manuel Rodríguez, o concelleiro de Deportes Óscar Golán, o director das escolas municipais Alberto Pallas e o presidente do Atlético Cercedense Gabriel Bello presentaron fai 3 semanas o torneo e destacando o traballo de coordinación para facer posible esta cita co obxectivo de impulsar o deporte base e fomentar os valores do compañerismo e a convivencia. A Asociación Coruñesa de Epilepsia vai instalar un stand nas instalacións deportivas. Mais temas, tamén falamos de festas. As festas do San Antonio en Cerceda pois xa están presentadas. A Comisión de Festas da Parroquia de Cerceda presentou o cartel das festas do San Antonio na Parroquia de Cerceda, que vai a ser o sábado 13 de xuño, e comenzará xa ás 10 da mañán con dianas e alboradas, e logo a partir da 1 hai misa solemne na honra ao San Antonio. Ás 2:30, sesión vermú. Ás 6 da tarde do sábado terá lugar a primeira edición do Gran Prix, todo unha actividade novedosa e seguramente que moi divertida, e ás 11 da noite do sábado, gran verbena co orquesta Fania Blanco Show e disco móvil impacto co DJ
Bermúdez. Mentras que o domingo 14 continúan as festas con dianas e alboradas, pola mañán a partir das 10, ás 2:30 haberá unha macro sesión vermú co dúo deluxe e DJ Javi Eiroa. Eso sería as festas do San Antonio na parroquia de Cerceda, fin de semana 13 e 14 de xuño. En canto ás fogueiras do San Xoán, lembren, xa estamos aí, se celebra na noite máxica do martes 23 para o 24 do vindeiro mes de xuño. É dicirlle que o luns día 1 de xuño, o luns da semana que ven, abre o plazo para facer as comunicacións para poder celebrar as cachelas, as fogueiras do San Xoán. Estas comunicacións poderán enviálas por correo electrónico a dirección medio.natural@cerceda.es ou chamando por teléfono o teléfono do Concello de Medio Ambiente polas mañáns 881 04 67 76. O plazo vai a rematar o día 19 de xuño e en este caso o Concello únicamente recollerá as solicitudes para a noite do San Xoán do 23 ao 24 de xuño. Fora desa data deberán solicitar permisos de queima chamando o 012. E tamén nestes días se poden anotar o programa Bos Días Cole para o próximo curso escolar. Lembren o programa Bos Días Cole de conciliación para a vida familiar e laboral, donde nenos e nenos poderán acudir antes do horario lectivo os centros escolares do Concello para estar atendidos por monitores, para facer actividades e incluso almorzar. Poden inscribirse neste programa escolar para o vindeiro curso. De plazo teñen ata o venres 5 do vindeiro mes de xuño. En este caso, esta actividade, o Bos Días Cole, será tanto no Colexio O Cruce de Cerceda, de 7:30 da mañán a 9:30, como no Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva, de 7:30 a 9 menos cuarto. Haberá servicio de monitores e de almorzo. O prazo, insistimos, remata o venres 5 de xuño. Poden facer a reserva pola sede electrónica na páxina web municipal ou no rexistro presencialmente na planta baixa do Concello. E se teñen algunha dúbida, tamén poden chamar ao teléfono de servicios sociais, o 981 68 60 68. E retomamos as festas, porque máis adiante, en Queixas, tamén haberá festas. A Comisión de Festas de Queixas anunciou que para o 20 de xuño serán as festas máis próximas, pero logo o 4, 5 e 6 de setembro serán as súas festas grandes. Decir que os domingos 7 e 14 de xuño, domingo 7 e 14 do vindeiro mes de xuño, van a estar no Bochinche de 12 da mañán a 2 da tarde para todos aqueles que queiran colaborar coas festas tomando algo, pois podan facelo. E tamén a comisión xa está pasando polas casas para recaudar cartos para facer as festas en Queixas. Mais temas, o Concello de Cerceda xa abriu o plazo para anotarse o programa tamén de actividade física Verán Saudable. Un ano máis, o Verán Saudable, unha actividade lúdica e deportiva para maiores de 18 anos, se vai a poñer en marcha na zona verde do Parque Acuático, no Xardín Botánico ou no Paseo Fluvial. Serán os martes e os xoves. Teñen a elexir 2 turnos, un de mañán de 11 a 12, outro de tarde de 8 a 9. O prezo é de 13 euros o mes para os adultos e 9 euros para os maiores de 65 anos. Van a realizar andainas, zumba, xogos tradicionais, aquagym, ximnasia de mantemento, entre outras cousas. Vai a comenzar o xoves 11 do vindeiro mes de xuño e rematará o 3 de setembro. O prazo para inscribirse vai a estar aberto ata este vindeiro venres 29 de maio. Ata pasado mañán estará aberto o prazo para anotarse. Poden facelo no rexistro do Concello polas mañáns na planta baixa ou pola sede electrónica. E se teñen calquera dúbida, poden chamar ao 981 68 60 68. En canto a doazón de sangue, como xa anunciamos no día de onte, poden doar sangue aqueles que queiran en Cerceda. O luns que ven, día 1, no campo da feira de Cerceda, poden doar sangue. Dende as 4 da tarde ata as 9 estará o autocar blanco doados, instalado no campo da feira de Cerceda para aqueles que queiran
doar sangue. Próximo luns, día 1 de xuño, pola tarde, de 4 a 9. E todos aqueles que estén pendentes de pasar a ITV de maquinaria agrícola, que sepan que unha unidade móvil de inspección técnica de maquinaria agrícola vai a estar na Silva no mes de xullo, é dicir, dentro de 2 meses. Pero xa o anunciamos para aqueles que queiran pois ter unha previsión. A unidade móvil de inspección técnica de maquinaria agrícola se desplazará a Cerceda do 27 ao 31 do mes de xullo na plaza na campo da Feira das Nenas da Silva. Eso é a previsión para dentro de 2 meses. E cambiando de tema, falamos agora do parque acuático que vai abrir as súas portas, vai a reabrir as súas portas o próximo 10 de xuño. Mércores 10 de xuño abre as portas o parque acuático de Cerceda. Como novedade este ano haberá unha subida de tarifas despois de 4 anos, especialmente nas tarifas de adultos e de máis xóvenes, pero os máis pequenos manterán o mismo precio. Evidentemente tamén subirán os abonos e demais que estén emparexados ca subida de tarifas. Eso será a reapertura do parque acuático o mércores 10 de xuño. E por outra parte, a piscina climatizada, ou a mellor dito, a piscina municipal aberta de A Silva, que sepan que na xornada de mañán no pleno vai a poñerse, ou van a intentar poñer unha taxa para, en este caso, a xente que non sexa ou que non este empadroada en Cerceda teñan que abonar. Se estima que pode ser unha taxa de 2,5 euros o día, estarían exentos do pago os censados no Concello. Eso se levará a pleno na xornada de mañán, unha piscina tamén a da Silva moi concurrida durante o verán. Máis temas, falamos da renovación de plaza nos cursiños de natación, mellor dito, en este caso, as novas plazas que queiran ir aos cursiños de natación para a vindeira temporada teñen o prazo aberto ata este venres. Ata este venres hai de prazo aberto para aqueles que queiran nova praza ou cambiar de día e de hora para a próxima temporada na piscina climatizada de Cerceda para os cursiños de natación. Logo, ao longo do vindeiro mes, é cando teñan que facer xa no rexistro ou pola sede electrónica en este caso, a formalización da plaza directamente. Tamén abre hoxe o plazo para anotarse no programa de Benestar en Balnearios. A Xunta volve a poñer en marcha o programa de Benestar en Balnearios, unha experiencia de lecer e saúde destinada aos maiores galegos. Decir que volverán a ser estadías de 10 días en réximen de pensión completa, é dicir, con aloxamento, almorzo, comida e cea, a escoller entre 15 balnearios de Galicia en quendas que van dende o 15 de xullo ata o 31 de decembro deste ano. Como decimos, vai dirixido ás persoas maiores de 60 anos ou pensionistas maiores de 55 e se queren, tamén algún dos acompañantes. O plazo de inscripción, en este caso, vai a ser dende hoxe, abrigo o plazo hoxe, ata o 27 de xuño, é dicir, teñen un mes para inscribirse. Poden facelo se queren que lle axuden a tramitalas ou tramitalas a través do Departamento de Servicios Sociais do Concello de Cerceda. Están na terceira planta da Casa Consistorial ou poden chamar por teléfono ao 981 68 60 68. E rematamos co tempo. Durante a xornada de mañán xoves teremos unha situación chamada de pantano barométrico, é dicir, con moi poucas variacións da presión durante todos estes días. Deste xeito, mañán agardamos ceus de novo despexados ou con nubes altas. No mar, preto do mar, poden haber bretemas costeiras e na zona da montaña nubes de evolución, coa probabilidade de algún chubasco treboento. As temperaturas quedarán sin cambios ou con lixeiros descensos, é dicir, serán temperaturas máis frescas canto máis o litoral por mor das brétemas. Os ventos van a soplar frouxos de compoñente norte con intervalos de moderados pola tarde no litoral atlántico. Eso sí, temperaturas que en gran parte de Galicia e na nosa zona rondarán os 30 graus.
Pois co tempo rematamos o informativo. Nada máis, gracias pola súa compañía. Mañán voltamos, saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, na redacción, e que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.